Ola, benvidos e benvidas a este segundo coloquio da sección oficial do FIWOW 2025. Graciñas por acompañar os cineastas que temos hoxe o privilexio de que acompañen aos seus films. Agora, para iniciar o coloquio, lles vou lanzar eu un par de preguntas a cada un deles e despois xa vos pasarei o turno de palabra por se queredes achegar calquer comentario ou facer calquera pregunta. Imos a comezar por orde de prosección. O primeiro film foi Hipocampus. En primeiro lugar, quería que nos falades algo acerca da temporalidade na que situades o film, a temporalidade ou a atemporalidade na que situades o film. Como vos aproximaxedes e como plantexastes esta cuestión na peli? Contesto eu, non? Sí, sí. Pois, sí, a curta de forma deliberada queríamos situala un pouco, pois precisamente nunha atemporalidade, en algo que non estivese demasiado concretado. A idea era especialmente porque, bueno, facíame gracia a min personalmente darlle un toque de retrofuturismo aos aparatos e tal, porque nos estamos planteando esa idea desa especie de aparato que se permite, pois eso, acceder a túa memoria, interactuar con ela e tal. Pois, bueno, gustábame personalmente un pouco por pura estética realmente, darlle ese toque como de retrofuturismo, entón pois que quedase tamén nun tempo indeterminado. Non sabemos se é un presente cercano, se é un futuro lonxano, se é algo que nunca existiu, un mundo paralelo, digamos, e nese sentido tamén, como unha vez que accede á súa memoria, tampouco non queremos determinar cando foi ese momento, porque pode ser tamén que sea aínda o futuro, é dicir que non sei se me estou explicando. Entón tamén, bueno, eso, que de forma deliberada buscamos esa temporalidade para non buscar ningún tipo de marcador que lle dera moito contexto e que nos permitira un pouco usar esa estética retrofuturista sin pillarnos os dedos, digamos. E foi É que nunha das referencias que tiñamos, ainda que así, bueno, moi por encima, non, pero así que das que comentáramos algunha vez a hora de pensar a curta, que é La Yeté, pois pasa unha cousa un pouco parecida, está ambientada nunha especie de futuro distópico que tampouco concreta cando, pero sí que ten como elementos que parecen retrofuturistas por veces. Dentro da propia peza hai como viaxes temporais nos que todo luce exactamente igual, non é que de repente haxa naves espaciais e nada, é como que non se ve moito salto entre unha cousa e outra, que eu creo que é unha cousa que no xénero que tomamos, xa digo, ainda que só como referencia que o de ciencia ficción pues pasa bastante e gustábanos. Tamén o que dice Xaime, estéticamente é algo que nos apela, creo. Vale. Dentro da estética da película, penso que toda a parte sonora é moi importante. Entón, me gustaría que nos falades un pouco da proposta sonora, especialmente, digamos, ainda que abordedes de forma xeral, me chamou a atención pois o comezar e o rematar con esa peza tan doce o film, en contraste co resto. Non sei se nos podías falar disso. Sí, o traballo de sonido foi, a verdad, foi moi guai, fixémolo con Cinemar, foi unha experiencia moi guai, a verdad, que lle deu pois unha dimensión a curta que non a tiña antes de poñernos con eso. A curta esta fixémola un pouco, vamos a decirlo, un pouco a trompicones, o sea, decir, sen ter, o sea, a nosa primeira curta realmente como tal, fixéramos, bueno, videoclips xuntos, cousas xuntas, pero claro, dos videoclips a ficción, pois hai un gran salto. Un dos saltos máis importantes é o sonido. Non estamos nada acostumbrados a traballar nese sentido con sonido, nin con sonido directo, porque como sempre facemos videoclips, nada, pois a canción por debaixo e tiras millas. Pero entón, bueno, digamos que cando empezamos o sea, hubo moitas cosas que por descoñecemento noso, digamos, non se traballaron tanto en rodaxe realmente, e entonces eso requeriu que hubo despois moito traballo de construción en postproducción. Entre outras, unha das cousas foi a elección da pieza musical. Probamos un montón delas. Simplemente tiñamos esa idea, esa imaxe do vinilo que se atasca, do disco que se atasca, para xogar con ese adiantar un pouco esa idea do atasque, do loop, de esas cousas,
E despois nos pasamos unha tarde buscando canciones sin derechos en internet para... Entonces, bueno, foi bastante prosaica a elección da peza. Pero é verdad que sí que buscábamos tamén pois un pouco ese contraste, buscar unha peza que fose eso clásica, tamén atemporal, un pouco indeterminada, que pode estar escoitando alguén no pasado ou alguén no futuro, tal, que non nos marcara moito temporalmente. Un pouco era o que buscábamos con esa peza. En ese choque, entonces, de vir do mundo do videoclip a pasar a ficción, tendo que un dos grandes cambios foi ter que facer esa escolla de intérpretes e traballar con eles. Como foi un pouco ese proceso? Bueno, eu sempre teño o recordo dos vídeos que tantos que fixemos xuntos para grupos logo nos que toco eu ou nos que fun axudar a Xaime, botaron a mão co que fose, que sempre teño o recordo que a Xaime dá así bastante ben dirixir actores e tal. Eu, claro, aos 15 minutos xa estaría índome para a casa non sabendo lidar con situacións que tampouco son tensas nin nada, pero nada, terrible. E el dáse moi ben eso, entón eu creo que nese sentido bueno, que diga el, claro, estou falando completamente por el, claro, pero para hacer aquí un capote a mi amigo. Que nos diga o director. Sí, no, eu realmente nese sentido non foi tanto salto porque a pesar de, o sea, xa con anterioridade no mundo dos videoclips sempre eu usei o videoclip un pouco como excusa para intentar facer os meus pequenos cortos. Entonces xa teño traballado con actores, de feito con Adrián e cos dous. Bueno, no, con Lidia foi noutra cousa, pero con Adrián Ríos o coñecín porque fixéramos un videoclip xuntos, o sea que nese sentido eu con actores sí que teño traballado. Claro, hai unha diferencia moi grande de en que consiste o traballo, principalmente porque normalmente nos videoclips teñen un guión que non ten texto, o sea, un guión de puras accións, de, bueno, ves aquí, e ahora aquí saltas, e ahora aquí saludas, e ahora aquí, pero non hai diálogo, non hai continuidade, non fai falta moitas veces, porque o videoclip final é como se fose unha especie de tráiler dunha historia que podes ir recortando de moitas formas, entonces non necesitas, digamos, respetar tanto que a linguaxe cinematográfica. O que sí que cambia é totalmente como te enfrentas a eso, non? De repente necesitas que as cousas, claro, monten entre sí, que haxa unha coherencia, a planificación é moito máis complexa, bueno. En ese sentido, como foi a rodarse na praia? Porque claro, entre a luz, a marea, terrible. A area... Sí, terrible. Foi mala idea, 100%, sí. De feito, sí, bueno, tuvemos todos os problemas, todos e máis. Problemas coa luz, que xa era obvio, pero que sei, fomos para diante igual, é dicir, cambiounos a luz 50.000 veces, salía o sol, íbase o sol, é dicir, problemas de continuidade, de feito, hai unha labor bastante complexa no montaxe, tivemos que lidiar moito con eso e intentar ensamblar moitas partes diferentes que non encaixaban entre sí para que máis ou menos crear algo que colase. E despois tamén requeriu moito traballo de pospo de core e tal para intentar facer que máis ou menos eso colase. Despois, aparte, bueno, daquela era que rodáramos a finais de setembro en Barreiros, xusto, eu en Barreiros sempre veraneaba ali, porque de parte da miña familia e tal, e hacia finales de setembro, un día pola semana, nunca había naide nunha playa. Menos ese ano. Ese ano foi terrorífico. Ese ano empezou o turismo deste de masas e tiñamos xente seguido, claro. Entonces nada, había un en concreto que se resistía a irse. Non se quería ir. Entón, o cine era igual, o tipo outros que preguntaron se era unha telenovela ou algo así, preguntaron. Sí, porque por ali rodaran unhas telenovelas coreanas. Pensaban que éramos tamén que volvía a telenovela coreana. Bueno, entón sí, nese sentido foi complexo. E despois, sobre todo eso, o tema que tiñamos nos menos preparado, que era isto do sonido directo e tal, pois a verdade é que sí, entraba moitísimo ruido das olas e tal, que de feito foi unha das cousas que intentamos, digamos, integrar un pouco, o sea, xa abrazámolo, digamos, na pospo de son, incluso chegando hai un pequeno momento na curta na que a propia frase de Lidia se tapa cunha ola e xa non o intentamos nin recuperar, como deixamos aí un pouco parte, como se fora intencional. Non lo era, pero bueno, ahora quedou así e bueno, tiramos para adiante. Vale, graciñas. Xa por último, o teu salto, digamos, o teu paso de escribir letras ao guión, como foi esa transformación? Bueno, o sea, indistinguible do outro, porque ao final é estar na casa diante do ordenador, que decir, nese sentido foi bueno, foi pues, porque como tiñamos xa falado moitas veces de vamos lá a facer algo, pues un curto, facer algo de ficción xuntos tal, claro, eu non notei tanta
tanta diferencia en tanta distancia, pois tamén, claro, por estar facendo con un colega, pois sempre é máis guai tal. Entón, basicamente, nada, era pois esa idea que non xurdiu un día, e eu, a raíz deso, pois, sentarme a escribir cousas e que Xaime me corrigixe dese o visto bon, era como... Sí, como foi un traballo da clase en mis mejores tiempos de cuarto de eso, verdad que bastante gratificante o resultado, guai. Vale, graciñas. Pois nada, vamos a pasar agora con Lian. Lian, na túa anterior película, na anterior película que estuvo no festival, Punch Drunk, tamén tiñamos unha conversación central entre dúas personaxes, no que había moitísima tensión que iba increcendo. Volvemos a ver algo similar nesta ocasión. Tes un certo interese nesa creación desa atmósfera tan inquietante? Yes. When I wrote Punch Drunk, I wrote it to be compelling and not waste an audience's time. But what I hadn't appreciated was how in a cinema everything is magnified. So not only did people find it compelling, when I watched it in a cinema, people afterwards, different people would tell me, I felt like I couldn't breathe. And I thought, oh wow, okay. And a lot of people said that to me. And then I thought, okay, I will write a film with the cinema in mind and how that amplifies it, and this idea, you watch my film, you don't know anything, and then I take your emotions and I take them somewhere, that idea. Pois sí, cando escribín Punch Drunk, a miña película anterior, pensei que era algo que buscaba atopar algo que fose moi atractivo e non facer que a xente perdese o tempo vendo a película. O que non era consciente é que cando ves unha película no cine todo resulta moitísimo máis amplificado, ten unha maior magnitude. Entón, cando as persoas viron a película, dicíanme despois de que lles resultaba como moi atractiva, como moi tensa, polo feito de estala vendo nunha sala de cine. Entón, comentábame que lles custaba traballo respirar pola tensión que experimentaban. Entón, eu pensei, de acordo, vale, pois como toda esta xente me está dicindo isto, pensei en escribir unha nova curta na que tivese máis presente a proxección dentro dunha sala de cine, non? Tendo iso xa moito máis en conta, porque eso fai que se amplifiquen as experiencias e así foi, por iso foi polo que a escribín, para que unha vez que a visen nunha sala de cine puidesen levar esa experiencia con eles. Logo dentro da túa película eu sentía como que había dous grandes temas. Por unha banda o medo á soidade en relación ao medo ao estrano, o perigo exterior, pero tamén fala da soidade interior do individuo, ao aillamento social, enfatizado un pouco nesas rúas nas que non hai ninguén, ese patio trasero onde non se ve ningún movimento. Entón, non sei se o teu foco central estaba nun dos dous aspectos ou querías combinar ambas intencións. It's a good question. It's like a coming of age film in a way, but she's 28 and she has an idea about the world and how it is, and in some ways she's naive, and then she kind of sees the world in a way for how it really is through the process of the film, and she's very different at the end of the film. At the start, and we did a lot of work with the sound design to increase that feeling of isolation. So when he is in the kitchen with her, there is no external sounds. Before the kitchen, the sounds are birds and wind, it's nice. Afterwards,
the sound comes back, it's dogs barking, police cars. That's all fabricated to show, like, her ears are now tuned into how, oh, what area do I actually live in now? What is my life like now? Sí, pois é unha moi boa pregunta. Realmente trátase dunha película na que a protagonista alcanza a idade adulta, aínda que en realidade xa ten 28 anos. Por unha parte, quería traballar coa idea de que está a descubrir o mundo por primeira vez, dun xeito un pouco inocente incluso. Ela ve o mundo dunha maneira que non se corresponde coa realidade. Consiste e atravesa un proceso polo que avanza ao longo da película. Entón, a súa personalidade, este personaxe, é totalmente diferente ao final en comparación con como era ao principio. Porque ao principio ela ten unha sensación de atoparse totalmente illada. E fixen un traballo co sonido moi intencional, moi elaborado, porque quería representar ese sentimento de illamento. E en particular, cando está na cociña co outro personaxe, co personaxe masculino, non hai ningún son. Mentres que ao principio, previamente, escoitanse sons de paxaros, o vento, son sons agradables. E ao final, ao terminar, os sons son un pouco máis agresivos, escoitanse coches, cans que ladran. Entón, trátase dun traballo sonoro que está creado especialmente e está enfocado a que cadre con esa área, ese momento puntual no que se atopa ela vitalmente. Na escena da cociña, que é a máis tensa, o personaxe masculino, que podemos ter a dúbida de se está sendo sincero ou non, pero eu tiña a sensación de que, máis aló que se estaba mostrando como un personaxe pouco exemplar, eu sí que sentía como que, declarando iso, como que sí que estaba sendo sincero. Sin embargo, é ela a primeira que claramente di unha mentira cando fala do mozo, e iso supón un punto de inflexión na conversa. Non sei se temos que interpretar que o personaxe masculino se deu conta e a partir de aí todo cambia, ou como te planteaches ese momento desa mentira por parte dela. It's, again, a good point. I wanted his origins to be somewhat vague, and I've worked with this actor before. He was in Punch Drunk, but I thought a good-looking, charming man turns up would be more effective for the film than Freddy Krueger or something. And perhaps he is telling the truth, perhaps he's lying, but he crosses a boundary. Whatever his intentions, he crosses a boundary. And she does everything right, and what she stands to her beliefs, and then she lies about her boyfriend and things like that. She kind of betrays her own. She has an idea about the world, and I say this, I say that, and that doesn't work. So then she falls back on things that perhaps in the past she would have, when she sees another woman do that, but now she has to do it. And for him, he realizes she's lying, but he plays mind games with her and takes his time because he's in control. And maybe he does have a key, maybe he doesn't. Maybe he says that just to unsettle her, and maybe he will never come back. She doesn't know that, and that's the point. She is on edge, unsettled.
Vale, pois novamente moi boa pregunta. Eu o que buscaba é que as orixes do personaxe resultasen vagos, incertos. Eu traballei previamente con este actor nunha curta anterior miña que se chama Punch Drunk. Pensei que ter un actor que tivese boa apariencia, que resultase atractivo, pois resultaría moitísimo mellor para a película que non presentar un personaxe como podería ser Freddy Krueger, por exemplo. Entón, é posible que o que estea dicindo sexa certo, é posible que o que estea dicindo sexa mentira, pero o que sí que é certo é que ele está traspasando uns límites moi marcados. Entón, ela sí que está comportándose correctamente, está facendo todo como debería ser, responde aos seus propios principios, cúmpleos, pero chega un momento no que conta unha mentira cando di que ten o seu mozo que vai vir. Entón, estáse traizoando a sí mesma. Entón, bueno, prodúcese como unha especie de retroceso aí na súa actitude, porque noutro momento puntual, se ela vise alguén facer este tipo de contar este tipo de mentira, pois pareceríalle mal, non aprobaría ese tipo de acción. Entón, bueno, el sabe que ela está contando unha mentira, pero el tamén está xogando xogos aí manipulando, está facéndose co control da situación. Non sabemos se é posible que sí que teña unha chave da casa ou é posible que non, é posible que teña intención de volver ou é posible que non, pero a clave aquí é manter a tensión, que se manteñan os dous aí ao límite nesa incertidume. Bueno, se tedes por aí algunha pregunta que querades achegar. Un segundo. Sí, para Vale. o streaming é necesario. Hola, ¿se oye bien? Vale. Que es una pregunta para los dos proyectos. ¿Cuál es el presupuesto que contaba cada proyecto y cuáles fueron las mayores dificultades de producción? Que en vuestro caso, por lo que habéis dicho, la playa, entiendo que fue de las cosas más jodidas, ¿no?, que os habéis encontrado. Y ya está. Pois no noso caso o corto está financiado con unha axuda que dá aquí Agadí, que son as axudas a talento, que me parece que son como 6.000 euros de o que dan. E, bueno, pois hai que descontarlle cousas destas tasas. E sumarlle outras tamén. E despois, nos por encima, puxemos máis para a rodaxe e tal, e despois tamén para a distribución e tal. A verdade que non temos as contas feitas de canto foi o resultado final. É que intento postergar ese momento todo o que poida. Non abrir este Excel nunca porque... Pues bueno, yo, como productor, os voy a tirar de las orejas, ¿eh? Esto hay que tenerlo bien claro, ¿eh? Sí, pero cando levas o control de gasto como a mí, a mellor non tero claro, porque entón chega un momento que tens que encontrarte con o número e dices, ai, Dios mío, voy a estar poñendo a entrada dun piso. Pero, bueno, son caprichos que se dan un... Non é butaz isto, non teño nin idea, espero non saberlo nunca. Sí, pero bueno, para rodaxe non fora tampouco moitísimo máis. Despois eso sí que se nos foi as mans con máis que a distribución e outras cosas, bueno, pero sí, a mellor foron 10.000 ou algo así, non sei, o total de rodaxe. No mellor dos casos. Sí, bueno, por aí. E despois, en canto a dificultade de produción e tal, bueno, a parte da playa e tal, a ver, no noso caso, sobre todo, pois foi o tempo, porque, bueno, os dous estábamos foi eso, acabando o verán, pois eso, non dedicas á música, giras, non sei que, non sei cuánto, eu tamén cos videoclips e todo eso estaba super liado, entón isto facíamolo pois nos pouquiños momentos que tiñamos libres e como estábamos condicionados tamén polo calendario da axuda, que tiñamos que, digamos, que respetar un tema de calendario, entregar un produto en certa época, pois
nese sentido a dificultad foi así. E depois tamén a pouca experiencia, porque ao final a produción fixémola os dous, sin, digamos, unha produtora como tal, nin nada, e, pois, bueno, como xa a nosa resposta con respecto ao presupuesto pode dar a entender, pois estábamos así un pouco verdes. Entonces eu creo que esa inexperiencia, falta de tempo e esas cousas. Bueno, tamén o tempo climatolóxico ali, porque estábamos pendientes de gravar en exteriores na Mariña de Lugo, que é Irlanda. Entón, claro, que che enganchen ali 2-3 días vos para poder gravar pues, todo o día ali, a min personalmente dábame bastante medo, que ao final houve suerte, pero bueno, sí. ¿Cuántos días de grabación fueron en total? Foron 2 e medio, sí. Dous rodaxe inteiro e sí, Sí. Liam? Gracias. Mine was about £12,000, so similar in euros. I had to do a crowdfunder, which is why the credits are so long, because I wanted to thank everyone. And my dad and my grandparents helped with some money. And it was quite easy. The production in general was quite easy. The biggest problem was until 2 weeks before, we didn't have a house, which for a film called Housewarming is a big issue. But got very lucky. And the only other one that sticks in my head, when I was working with the sound designer and going through the effects, I said, can you take out that, it sounds like an owl when they're on the porch. I don't think we need the owl. And he said, I didn't put that in, that's just there. So. O orzamento co que eu contaba era aproximadamente de 12.000 libras esterlinas, que ven sendo, bueno, pois máis ou menos similar en euros. O proxecto realiceino mediante un crowdfunding, é dicir, unha reunión de fondos voluntarios. E ese é o motivo precisamente polo que os agradecementos, os créditos do final son tan longos, porque quería agradecer a todo o mundo a súa colaboración, en particular tamén o meu pai e os meus avós, que tamén contribuíron. A produción en xeral foi bastante sinxela, non tivemos maiores problemas, exceptuando o maior problema, que foi que 2 semanas antes de empezar a gravar, pois non tiñamos a casa, o cal supón un problema moi serio cando o título da película se chama Housewarming, que se traduce pois como festa de benvida de inauguración da túa nova casa. Entón, pois, bueno, ao final conseguímolo resolver, tivemos moitísima sorte e todo foi rodado. Con respecto a outras dificultades que tivemos, pois, bueno, cando estábamos traballando nos efectos de son, xunto co deseñador de son, pois houve un momento no que lle dixen que si, por favor, podía eliminar o moucho que se escoitaba na entrada da casa, que se escoitaba de fondo. E el díxome, pois, non o podo quitar porque eu non o puxen ali. Entón, ese foi, pois, bueno, quizáis outro problema que atopamos. ¿Cuántos días de grabación fueron? How many days? 3 días. Thank you. ¿Alguna outra pregunta por aí? Hola, parabéns porque está me gustando moitísimo todas as curtas que estou vendo, gracias Manuel, e parabéns para as dúas, por representantes das dúas aquí. Eu quería facerche unha pregunta, non sei que nacionalidade era, inglés? Sí, británico. Vale, un pouquiño do guión, ou sea, unha cousa que me resultou interesante que se tocara no guión, como a veces as persoas pois os veciños entrometidos, ora eu buf a donde veño, e logo chega un momento que penso que según vai cambiando o guión, como che encantaría contar con xente que che axudara a pasar este momento que estás pasando. Simplemente esa aportación. Vale, thank you, gracias. Thank you very much. Muchas gracias. ¿Alguna pregunta por aí? Pregunta ou comentario? Non? Non sei se nos podía, Liam, falar un pouco do traballo
coa intérprete femenina e con Charlie Clive, que nos parece que fixo un traballo fantástico, e non sei se nos podías un pouco falar dela e o que foi o traballo con ela. Yeah, that's a great question because the way I work, about 2 weeks before we film, I do a sort of rehearsal, if I can, with the actors, which I did with Charlie Clive and Barry Ward and her friend at the beginning. But it's less them acting and me giving notes. It's more we go through the scripts and they ask me questions and things like that. And Charlie Clive, what I discovered through her questions, her life experience was very similar to the character. So she asked questions like, why does she not do this? Why does she not do that, etc. And when I spoke to her about her experience in real life, she's never been in a dangerous situation. She's never even remotely like that, or never been mugged, never been whatever. I have many times. I'm not a woman, but like, you know, I've been in dangerous situations. So she was very close to that character. And she trusted me as a director. And yeah, she gave a great performance. She knew what I wanted, and I think she did a great job. Moi boa pregunta. Bueno, a maneira en que eu traballo é que, en xeral, normalmente o que adoito facer é 2 semanas antes de iniciar a grabación, realmente, en lugar de facer un ensaio xeral, o que fago é falar cos actores, en este caso, tanto con Charlie como con Barry. O que fixemos foi reunirnos e, pois eso, en lugar de facer unha recreación da actuación, o que facemos é ler o guión, valorarlo, avalialo, e neste caso resultoume moi interesante porque Charlie realmente tiña unha experiencia vital moi similar ao que se amosa no personaxe da película. Entón, ela facía moitas preguntas, preguntaba, e por que non fai ela isto? E por que non fai o outro? Por que non fai o demais alá? Na súa experiencia vital nunca se atopou nun momento así de perigo ou de dificultade. Nunca, por exemplo, a roubaron persoalmente. A min sí, por exemplo, eu non son unha muller, pero sí que me teño atopado en moitas situacións moi perigosas, moi similares, e, sen embargo, ela nunca experimentou nada similar, polo que ela como persoa está moi próxima ao personaxe da película. Tive moita sorte, son moi afortunado porque confiaron en min, na miña capacidade como director, e ambos os dous fixeron unha actuación absolutamente fantástica. Sabían exactamente o que eu quería facer e ambos fixeron unha actuación maravillosa. Mira, una más para los dos proyectos. Que siempre que escribimos cortos o producimos o planteamos la estética, nos fijamos o tenemos referentes de películas, y me gustaría saber cuáles han sido vuestros referentes, qué otras pelis os habéis fijado para plantear vuestros cortos. Liam, por ejemplo. Mainly my own life, but to my cinematographer, I said, as a starting point, we start like Ken Loach, and then we move to Michael Haneke. Fundamentalmente, pois, utilizo como referente a miña propia vida. Pero cando estaba falando co meu cinematógrafo, dixenlle que, bueno, podemos empezar como Ken Loach e acabar como Michael Haneke. Vos? Bueno, no noso caso, mencionou Nuno antes la GT como un pouco referencia
bueno, indirecta un pouco, pero bueno, algo había. Non me acordo de mencionar moitas referencias máis ahora mismo, a verdade. A ver, isto ao mellor non está no canon consensuado dos dous, pero creo que personalmente sí que algunha vez se comentase por encima de pues, tomar como punto de partida elementos de eso como de ciencia ficción e mesturalo eso un pouco co universo de conversacións larguísimas de Romer, o sea, de cousas así. Más ou menos. Sí, bueno, ti sí mencionaste. É que nunca vi ninguna película de Romer, creo, pero... Entre Romer e Romero, diríamos que é así un pouco cun pé en cada un. Sí, as miñas influencias son máis... O pasa que tampouco están aquí moi plasmadas, pero bueno, máis de género e así, é o que a mí me gusta. E a él gustan así cousas francesas, sí, Eso gusta moito. Se tedes por aí algunha última pregunta, senón pecho eu cunha breve pregunta. No voso caso, que o todo o artefacto de guión estético pode parecer o fundamental, tamén no voso caso as interpretacións alcanzan un nivel moi bo. Entón, gustaría un pouco tamén que nos falades un pouco de esa parte. Bueno, eu realmente a parte da interpretación foi algo que lle quixen dar moito peso, porque tamén, bueno, un pouco condicionado por isto que falaba antes, da miña experiencia no videoclip, pois quería de alguna forma desquitarme, non? Decir, quero facer algo no que se poida ver dúas cousas. Primeiro, escribir un guión con diálogos, tal, non sei que, e despois, pois tamén eso, poder explorar o traballo con actores, por é algo que nos videoclips sempre queda pois bastante coxo. Entonces, a idea sempre se planteou nese sentido, non? De feito, a nosa idea principal era facer un one location, é dicir, facer unha curta na que non nos complicáramos nada a vida, na que casi non houbera localizaciones, que pudiéramos traballar moito dos actores. Non fomos capaces de facer eso, no guión foi a cousa medrando e incorporando escenas, e ao final foi un pouquiño máis complexo co tempo que tiñamos, e non se lle puido dedicar todo o que nos hubiera gustado. E aínda así, aos actores, pero bueno, contábamos con dous actores moi guais como son Adrián e Lidia, que ademais tiveron unha química moi boa entre eles. Entón, hai moita parte desa boa interpretación foi tamén pois o ben que eles encaixaron e o tempo que tiveron. Non tivemos moita posibilidade de facer ensaios, como comentaba el, no noso caso tamén tivemos unha reunión previa para comentar un pouco dúdas e cousas así, e despois xa hubo que rodar. Pero bueno, ali durante no transcurso da propia rodaxe, como tamén tiñamos bastantes tempos mortos con temas con todas estas problemáticas que tiñamos, dáballes tempo a eles tamén, bueno, coa miña axuda e tal, pois de traballalo moito e darlle moitas voltas. E bueno, creo que ese tempo que lle pudemos dedicar pois se notou. Sí, se nota. Pois nada, parabéns aos dous. Congratulations, Liam. Damos por rematados ao coloquio. Gracias por vir e, bueno, os convido a seguir asistindo e participando nos coloquios o resto da semana. Boa noite.